A ciencia acaba de subir un chanzo para comprender a orixe do cancro e ese salto deuse da man dun equipo galego do CIMUS de Santiago. Unha das dúas revistas científicas máis prestixiosas internacionalmente acaba de facer públicos os resultados da investigación. Un compañero outro día decíame: isto que conseguiste é como se o Celta gañase a Champions League. Conseguir isto destas quinitas de Europa, non? Que ao final estás competindo con centros moitísimo máis potentes que teñen moito máis financiamento. José Tubío e Sonia Zumalabe encabezan o equipo de 7 persoas que desde Santiago acaban de poñer luz sobre a inestabilidade cromosómica que fai evolucionar os tumores e teñen ademais a virtude de axudarnos a entender como se traslocan esas pezas móviles de material xenético. Teñen a capacidade non só de insertarse e producir un cambio local, senón tamén de translocar pedazos de cromosomas enteiros. Frankenstein, digamos, teñen máis potencial oncoxénico. Para que ocorran esas translocacións recíprocas que vos explicaba antes Sonia, é necesario que haxa dous saltos independentes, pero que ocorren sincrónicamente. O feito de que eses saltos sean sincrónicos é que realmente o que lle volou a cabeza a editora da revista Science. Entre centos de tumores escolleron os que tiñan máis actividade destes elementos. Estes 100 saltaríns. Estudaron eses saltos que non están presentes nos tecidos sans grazas ao avance na tecnoloxía da secuenciación e o Centro de Supercomputación de Galicia. É logo un hito para a ciencia en Galicia. Cumprimos 10 anos e isto é o maior regalo que podemos ter. A datación molecular permitiulles ver que estas pezas empezan a saltar entre 6 e 10 anos antes da aparición do tumor.